A ver, eu chamo-me Teresa Augusto, levo aquí non, vim ao hospital clínico pois o día 18, que era xoves, por a tarde, porque caí na playa, xa no momento sentín clas, e xa que pasou algo, moito dolor, bueno, viñeron a rescatar porque estaba en un mal sitio, veu a Protección Civil e levaron ao clínico. Nesa noite, na noite dos xoves 18, fixeron unha serie de probas, radiografías, dixeron naquele momento o traumatólogo que había que operar, porque había 3 roturas a nivel do tobillo e que había que operarse. Me plantexou que tipo de intervención tenía que ser e non me explicou, en primer momento, e me dixo que iba a trasladarme nesa noite para o policial, pero avisoume tamén, díxome, mira, imos a trasladar, e vais a operar o antes posible, pero o antes posible é cando vas a diante, digamos, cousas máis importantes que todo. Por exemplo, dixo, cousas máis importantes que todo son caderas. Se hai caderas, as caderas van bien, pero vamos a operar o antes posible. Entón, pasei esa noite para aquí, ingresei e dixeron que supostamente, bueno, isto foi os xoves de foi, que supostamente me operaron martes ou mércoles desta semana. E se non recordo mal, era o 22 ou 23. A día de hoxe se non se iba a operar. Non só iso, senón que foron pasar no médico de planificación e non me dixeron para nada o que non me explicaron para nada de que intervención me iba a facer aquí, nin realmente o que tiña. De feito, eu entereime do que tiña por unha compañera de traballo que foi a buscar má baixa e lle preguntou a médica de cabecera. Aquí en un momento me dixeron, a rotura consiste en esto, vamos a facer isto, tal día. Non, unha incertidumbre absoluta. Hoxe, por primeira vez, despois de esperar toda a semana, a ver se me explicaba que é o que tiña e cando me iban a operar, a traumatóloga que veu pola habitación me dixo, si, me explicou que era o que tiña, e dixo, bueno, pois menos mal, porque me tenho que enterar por información de fora, está ben, nos piquetes, cando vos lo pregunto, es unha. E dúas, me din que sí, que me iban a operar este lunes. Vale. Durante este tempo que estuve aquí, como estuve bastante, entre unhas cousas aburridas, en vez de doer no tobillo, xa me doían outras partes do corpo, de estar sentada, fui observando cousas que me preocuparon. Eu, bueno, hai tempo que non estou, neste hospital non estou provincial, non estuve, é a primeira vez. Unha preocupoume que na parte do que estou en traumatoloxía para nada está adaptado ás necesidades dos pacientes desa sala. Os baños non están adaptados para nada. Non entra, a porta é mínima, entra xusto o andador, tú vas con silla de rodas e non entras para nada. A limpieza, eso é tremendo, porque eu creo que un hospital o primeiro que ten que preservar fundamental é a limpeza. Eu observei, non me sei nada, o terceiro día que vi que o baño non se limpaba, donde hai un asiento que nos sentamos os que non podemos andar para bañarnos, para ducharnos, non para bañarnos, perdón, ese asiento estaba sin lavar 3 días. O chan pasa a fregona, pero non o limpiaban máis, nin as pezas de arriba, nin nada. A mí extrañou, o terceiro día falei cada limpeza, e dixe, que pasa? Por que non se limpia máis? Se di, a ver, explicoume. Nós traballamos unha empresa externa, reduciron o noso personal e agora mesmo estamos unha persona facendo que antes facía 3, fai pouco tempo, 3 personas. E non solamente levamos esta sala, esta ala, digamos. Levamos a ala de arriba e levamos quirófanos. Entonces, inclusive que a higiene, aparte, bueno, despois dixen outras cousas como que non lles daban nin para produtos de higiene, etc. Me pareceu super preocupante. Outra historia que sabei é que me di todo o mundo, non te desesperes, muller, todos os pensaban, auxiliares, non te desesperes porque tardan. Porque o 15 de julio aquí non queda ninguén. Como? O 15 de julio, va. Que non queda ninguén. Non, todos os anos este hospital pecha, non sei, desde cando o 15 de xullo. De eso nada, este hospital non pode pechar.
Dicirme, se tú non conseguir, dixo, hai que facer o posible porque este hospital non peche, porque, a ver, está justificado que non peche hai semejante cantidad de demanda que o que fan é, debido a esa demanda, que non se opera a xente que non ten que operarse. Entonces, se hai esa demanda, a onde le van a esa xente? Dicir, desaparece a demanda no verán. Cando me din, por outra parte, vou ao preparatorio e me din, a ver se te suerte de niña, porque no verán non sabes as caídas que hai. E vais a retrasar, porque, claro, hai tantas caídas que non damos feito. E ao mesmo tempo pecha a todo, se hai cosas que son totalmente incoherentes, que non teñen sentido. Entón, bueno, eu creo que iso é importantísimo decirlo porque é unha incoherencia total.